Bueno, pois eu son Tereixa Novo e son unha das tres mulleres de Fuxen os Ventos e dediqueime profesionalmente ao ensino e á música a través de Fuxen os Ventos. Notar dificultades sendo muller notanse sempre. Que non fora capaz de vencelas, non. Afronteinas sempre con decisión e con decir aquí estou eu. Sempre tiven conmigo o meu compañeiro de vida, o Moncho, e que nos deixou hai unha semana. Entón, a miña homenaxe é a homenaxe a él. Con él todo foi fácil. Sí, efectivamente, a situación considero que sí mellorou polo moito esforzo e polo moito traballo reivindicativo das mulleres, sobre todo do movemento feminista e de moitas mulleres que nos precederon, porque os homes nunca nos puxeron nada fácil, nin nos lo siguen poñendo. Sí, son nai. Durante a miña vida profesional, compaxinei no ben porque iban con nos a todas as partes. Para min foi fácil ser nai. Os retos, conseguir que as nosas fillas mantiveran a súa identidade, cir que non se globalizaran por sistema. É difícil dar consellos, pero en todo caso que sean sempre elas mesmas e que só fagan aquelo que elas queiran facer. É solo sí e sí.